se lle concedera o Día das Letras Galegas a Valentín Paz Andrade, de quen eu aprendi moito. Para a miña desgracia, a maior parte do que aprendi de Valentín Paz Andrade foi a través dos seus libros, e algunhas veces dos seus actos públicos e conferencias, e moito menos da súa conversa persoal. Agora ben, era imposible, desde o meu punto de vista, falar con Valentín Paz Andrade en baixo e en confianza, sen levar de volta para casa unha porción inmensa de conhecimentos novos, de relacións, de datos, de detalles, de historia e de intrahistoria, que, en todo caso, os que disfrutábamos máis ou menos da súa conversa nos enriquecía. E realmente, cando nos éramos novos, nos construía como persoas, como nacionalistas galegos, como demócratas, e sobre todo como xente que ten que ocupar un lugar no mundo con decencia, con honor, como ocupou Valentín Paz Andrade frente a todas as circunstancias adversas, frente ás más adversas do mundo. A Academia Galega promove o Día das Letras Galegas para Paz Andrade. Un dos seus autores foi o profesor Villares, participante desta decisión, moi activo e entusiasta. Desde o primeiro momento, eu creí, estou persuadido de que de Valentín Paz Andrade hai unha idea agora, ou unha idea no principio, que vai haber outra idea diferente, tal vez unha idea dominante, diferente, non contradictoria, pero sempre máis complexa, ao final das celebracións das letras galegas. Neste sentido, este vídeo, esta páxina web, vai ser unha canle moi eficiente, moi importante nesa restitución do Valentín global a que nos aspiramos. Porque a tentación, naturalmente, a través dela se van canalizar automáticamente en todas as discusións, en todos os debates, en todas as elucidacións. É realmente evidente que todos tendemos, o mundo tende á simplificación. Camilo José Cela enfadábase moito cando se daba conta de que ninguén se lembraba del como poeta autor de Pisando la dudosa luz del día. Yo tamén soy poeta, es que en España es un país tan pobre que non se pode hacer dos ideas de la mesma persona. Bueno, é que Valentín non eran dúas ideas, é que de Valentín hai que facerse unha constelación de ideas. É un personaxe complexo. O primeiro que temos que ver é que é abundante. Estamos diante non de un escritor, estamos diante de un polígrafo que escribe poesía, pero non poesía marginal, escribe grande poesía, poesía que influye, posto que a poesía de Valentín Paz Andrade está dentro da escola de poesía galega del Riego, no ano 55, influindo sobre toda a xeración nova, e sobre a parte da xeración nova máis comprometida ca política. De maneira que non todo procede de Celso Ferreiro, non todo procede de Luis Seoane en materia de poesía política. Hai unha parte que procede de Valentín Paz Andrade, parte moi robustecida co exemplo de Neruda que Valentín admiraba como grande poeta civil. Ben, está o Valentín Paz Andrade político, e que non se pode explicar a Galicia política do século XX, pero desde a guerra de África, do 21, desde as primeiras, as hermandades da fala, as que Valentín se incorpora moi noviño, no ano 17, 18, non sei, non se pode explicar a historia de Galicia sin a presencia constante de Valentín Paz Andrade ali. Ali estaba cando se ten que abrir periódicos combativos e dinámicos como son Galicia. Ali estaba frente á ditadura de Primo de Rivera, mentras outros colegas seus colaboraban con ela. A él aplicaban a censura. Ali estaba cando en 1931 é quen anima, e xa veremos eso pouco a pouco, quen é quen chama por Castelao, que está un poquinho na inopia, en 1931, está apartado, como están todos os galeguistas, un
un pouco desconcertados, que vai pasar cando veña a República, que vai vir, pois chama por Castelao, incito ao Castelao, coloca na primeira liña do recén creado Partido Galeguista, fai posible que Castelao sexa diputado. Ese é Valentín Paz Andrade, o único nacionalista galego que debate os pactos da transición ou da reforma política, esta que nestes momentos parece que ainda sobrevive, ainda que existe. Foi ele, pero tamén ele foi o primeiro que denunciou pública e notoriamente as carencias da actual autonomía, que denunciou a presencia das diputacións e das provincias, que denunciou a que non se implementasen as parroquias democráticas e outras moitas cousas. E era un ancián cargado de sentido, cargado con todo o peso da historia, cargado de experiencia, cargado de sabiduría, que lle falaba ao povo. E despois morreu, despois de cumplir toda esta trayectoria impecable. Se falan, bueno, é o economista, que todos sabemos, é o mestre de periodistas, é o poeta, é o político. Falei máis do político porque é do que menos se fala, porque é o máis incómodo, evidentemente. Pero aí está a nosa espera. A nosa espera, e moitas gracias ao Consello da Cultura Galega por facer todo o que está facendo por Valentín. O señor presidente sabe que a Academia ten moitos menos medios, pero fará todo o posible. Moitas gracias ao señor director, a Consellería, a nosa Consellería e ao Director Xeral de Cultura e ao Secretario de Política Lingüística e a todos os que están facendo todo posible todo isto. A Academia vai ter o seu gran día nesta conmemoración de Valle Inclán, Valentín, aunque todos vostedes están convidados, que será a grande sesión académica, solemne, pública sesión académica do García Ramón de Vigo, xustamente en frente da casa histórica onde Valentín Paz Andrade conspirou, escribiu, soñou, fabricou a revista na que tantos de nós pasamos por aquel despacho para escoitar a súa voz. Se tu era que definir a Valle Inclán, tenía que dicir unha cousa, unha expresión, perdón, Paz Andrade, que foi moi mal usada en Alemania, pero que non se vai da cabeza. O triunfo, a súa vida é o triunfo da vontade e da inteligencia, e da sensibilidade poética. Xa está, falei moito.